Ben, boas tardes a todos. Grazas aos que chegastes puntuais, pero non imos seguir agardando moito máis para os que non chegaron aínda. Con cuarto de hora de atraso sobre o horario previsto, imos iniciar esta inauguración dos encontros deste ano, que será en todo caso moi breve, e que o atraso co que comezamos non significará de ninguna maneira un atraso no inicio dos traballos efectivos destes encontros, non? Antes de continuar máis adiante coa miña presentación, voulle dar a palabra a Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, que nos acompaña na mesa, que nos acompaña nesta edición, que nos leva acompañando moitos anos na celebración destes encontros, non soamente desde a súa condición actual de secretario xeral de Política Lingüística, senón desde tempos moito máis recuados, en daquele moi novo, teño que falar de tempos moito máis recuados, en que ele era membro da Comisión Técnica que organiza estes encontros como Comisión Técnica do CDSG. Moitas grazas, Rosario, Charo, para todos nós. A todos e a todas que estades hoxe nesta sala, que é unha sala emblemática por moitas cousas, porque é o Salón de Actos do Consello da Cultura, pero tamén porque é un lugar onde, en realidade, naceron e se desenvolveron aqueles primeiros encontros que van alá xa máis de 18 anos. Estas cifras que nunca deixan de darnos a sorpresa. Cando unha presa de traballadores novos e novas da lingua, pois botamos efectivamente a andar baixo o auspicio desta casa, a que tanto lle debe esta convocatoria os encontros pola normalización lingüística. Uns encontros que se ven todos os anos gozaron dunha actividade e dunha innovación con respecto a crear discurso no traballo da normalización, na proxección da lingua cara aos máis distintos ámbitos. Este ano no que estamos, creo que se acertou de cheo nun tema no que tanto, o mellor dito, non só as administracións públicas, senón tamén os entes de natureza académica, educativa, social, e moito máis alá incluso, debemos estar preocupados ou, cando menos, afanados en traballar nos tempos que corren. Nun momento en que podemos dicir que no galego se avanzou en moitos ámbitos, por exemplo, no prestixio da lingua, isto non o discute ninguén, é totalmente constatable que nos 30 últimos anos o prestixio do galego non é o mesmo, alcanzamos unhas cotas de promoción e de calidade, incluso lingüística, en moitos ámbitos que nunca existiron na historia do noso país. Cando os niveis de competencia na poboación máis nova e mesmo xa adulta, por razón da alfabetización e da incorporación do galego ao ensino regrado, é xa tamén moi elevado. Cando as actitudes cara á lingua son tamén moi positivas, mesmo dentro dos sectores máis distraídos con outro tipo de prioridades, por dicirlo de algún xeito, a actitude cara á lingua é moi boa, pois seguimos detectando, efectivamente, moitos ámbitos nos que é preciso traballar moi en serio, e para iso, como sempre, tenemos que facer unha diagnose certeira, aplicar tratamentos e medidas positivas que involucren e que impliquen o uso da lingua galega dentro da mocidade. Isto é unha das pedras angulares de todo o proceso de normalización hoxe en día. Tamén ninguén dubida disto, pero tamén é certo que é un dos ámbitos onde ata o momento, non por deixación, senón por atender a outros máis urxentes, como puido ser o mundo do ensino, da transmisión xeracional, do prestixio ou das actitudes, pois tamén é nos que non temos avanzado todo canto nos gustaría ou todo canto deberíamos. Por iso, que estes encontros leven por título Nas bocas do futuro, mocidade e a lingua, parecenos moi acaído, parecenos, como dixen ao principio, darnos algo de vez, unha vez máis, o Consello da Cultura e a comisión que deseña estes encontros, porque a xuventude ten que ser, debeu ser sempre, pero ten que ser moito máis a partir de agora, o obxecto e dedicación do noso traballo, como digo, e de emprego das nosas
das nosas medidas. A Xunta de Galicia, por medio da Consellería da Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado, vai poñer en marcha, vai empezar a redacción do que queremos que sexa o desenvolvemento do sector 2 do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Quería anunciar nesta inauguración destes encontros a inmediata posta en marcha dos traballos conducentes a crear un plan específico para a dinamización e normalización do galego no ámbito da xuventude. Acabamos, hai pouco, ainda vai ser rematado ou aprobado definitivamente o Plan de Dinamización da Lingua Galega no tecido socioeconómico e é a nosa vontade de xeito inmediato, como digo, poñernos a traballar nun plan, como sempre, que de xeito colaborativo, que tendo en conta as experiencias, as achegas e os estudos de todos os actores que teñen moito que contribuir neste sentido, dándonos conta que traballar no ámbito da xuventude e das idades da mocidade e da primeira madurez das persoas non é fácil, que é un ámbito moitas veces moi reducido a certos individuos que teñen unha marxe de idade non sempre moi permeable a que se induzan cambios neles ou mesmo a coller propostas, pero tamén estamos seriamente convencidos de que aí é onde estamos apostando en gran medida polo que é o futuro da lingua, polo que son a nosa cidadanía de inmediatamente, que é a chegada á idade adulta, que consideramos máis ou menos a partir dos 30 anos, e onde tamén consideramos que as actitudes e as opcións de escolla de lingua veñen predeterminadas polas existentes anteriormente. Por iso queremos un plan que toque dende a transmisión familiar, o que chamamos transmisión interxeracional, que estipule medidas para o núcleo familiar, para o entorno familiar, para o ámbito da emotividade, da afectividade, para o ámbito, por exemplo, da parella, do entorno máis próximo, do entorno laboral, dos que traballan, dos que estudan ciclos formativos, dos que están inseridos na formación de adultos. Evidentemente, os que xa se vos poden estar pasando a todos pola cabeza, as tecnoloxías da información e o coñecemento, o tempo de lecer, en definitiva, todo canto leva a todas as circunstancias que conflúen para que determinemos a nosa instalación nunha lingua e noutra. Evidentemente, haberá que falar de temas novos, que non por novos deixaron de estar aí sempre. Por exemplo, tenemos que falar de familia, e tenemos que falar de responsabilidade na transmisión da lingua como un ben cultural, igual que na transmisión da tradición cultural e do patrimonio cultural que alberga cada unha das nosas casas. Tenemos que falar de proxección do galego no exterior, tenemos que falar do galego exterior tamén, e tenemos que falar, por exemplo, de neofalantes e de neofalantismo. E isto, claro, non podemos ignorar que pode abrir outras vías de debate, mesmo de reflexión, como pode ser, por exemplo, a calidade de lingua, ou como pode ser, por exemplo, a instalación nun determinado coñecemento, determinados códigos que ata agora foron manexados de primeira man, como, por exemplo, variantes dialectais ou variantes fonéticas que, con estas novas medidas, teremos que contemplar tamén como as imos tratar a hora de facer a nosa lingua atractiva, pero atractiva tamén para quen non a usa e para que queremos que a empece a usar. Temos que empezar a falar de galego falantes que temos que gañar, e para gañalos temos que seducir, temos que chegar, temos que aproximarnos, temos que ser case un deles, para poder convencelos de algo tan delicado, tan sensible como é un cambio lingüístico nas súas vidas ou no seu entorno. Para iso, queremos que este plan, que queremos que sexa, como fixemos co plan de dinamización do sector socioeconómico, un plan moi aberto, moi permeable aos cambios que día a día hai no mundo, no ámbito da xuventude e da lingua tamén, é a realidade na sociedade na que vivimos. É un plan no que se estipule e no que se parta dun principio, que a opción de lingua na mocidade, en boa medida, e, por suposto, na idade adulta, non depende tanto de normas, nin de decretos, nin de sistema educativo. Todo iso ten que estar gañado antes, senón que temos que traballar co obxectivo de cambiar unha opción que é persoal, individual,
é que moi poucas veces se ve mediatizada por medidas de tipo coercitivo ou, ni moito menos, ou que de outro xeito inflúan dunha forma, digamos, máis forte ou máis decisiva nunha sociedade onde cada vez ten máis valor, como digo, a opción de cada quen, ten máis valor o tempo libre, o tempo de lecer de cada quen, e de, para ben e para mal, cada vez somos máis libres de escoller todas aquelas opcións, como digo, e todas aquelas medidas que queremos que sexan definitivas ou, polo menos, importantes na nosa vida, e todos sabemos que a lingua é, na medida en que é o noso principal instrumento, ferramenta de comunicación a todos os niveis. E a partir de aí empezaremos a traballar. Para iso queremos partir dun dos alicerces fundamentais que tivo a normalización lingüística, como digo, nos últimos 18 anos, que son os encontros. Nestes encontros de forma monográfica, pero noutros anteriores xa se ten tocado este tema ou algúns destes temas, e, polo tanto, queremos beber tamén nesta fonte. Queremos que ese documento, que empezará a redactarse entre pouco, conte coa colaboración, como dixen, de entidades, de colectivos, de asociacións, de todo o tecido asociativo e todas as comunidades que poidan ter que ver con algún dos aspectos que antes enumerei e, en definitiva, coa mocidade. Por iso, queremos que cada un e cada unha das que estades hoxe nesta sala teñades a oportunidade, a través dun documento marco que se presentará, como xa fixemos co plan anterior, na nosa página web, de que poidades facer achegas, de que poidades facer intervencións e melloras no texto que seguro que necesitamos moitísimas. E, ao mesmo tempo, será unha forma de ir poñendo en común as liñas que a Secretaría Xeral de Política Lingüística, xunto coa Dirección Xeral de Xuventude, como dixen, queremos que leve ese plan da xuventude. Para iso, contar co Consello da Cultura Galega, con todos os que estades implicados no deseño dos encontros, a Universidade, a Cotenol, a que teño que felicitar tamén pola súa nova etapa, agora que chegou a súa nova presidenta, Anxo Sobriño. Anxos, parabéns pola nova responsabilidade, que estamos seguros de que vai ser fructífera e que a nosa estimada coordinadora de traballadores e traballadoras na normalización lingüística seguirá progresando e será esa casa común de todos os traballadores da lingua que todos queremos que sexa. Nada máis, desexar un bo desenvolvemento destes encontros que o terán, igual que o levan facendo coa chegada á súa maioría de idade, porque xa teñen 18 anos, xa os encontros poden votar. Seramos maiores. Efectivamente. E que todo vai sair moi ben. Estaremos aquí na maior parte das exposicións para recoller, para opinar, ou mesmo para debater todo aquilo que sexa necesario, tanto de xeito individual como de forma colectiva, e a todos os intervintes, a todos os poñentes, a todos os que ides moderar as mesas, agradecervos o voso contributo a que o galego sexa cada vez unha lingua máis normalizada, unha lingua máis dinámica, unha lingua máis xoven, máis para a xuventude, en definitiva, unha lingua moderna. Nada máis, moitas grazas e moi agradecido, profesora Rosario Álvarez, por convidarnos a estar aquí nesta inauguración. Moitas grazas.